Ola, moi boa tarde. Con 8 minutos de retraso, pero a tempo dentro do programa aínda. Dámosvos a benvida a esta Centro Cultural do Vello Cárcel, onde unha vez máis ocupamos un espacio adicado a temas culturais. Neste caso, a alguén moi vinculado a Lugo, moi vinculado a salas museísticas e moi vinculado ao grupo de artistas de Lugo, como foi e será Paco Pestana. Eu, desde a área de cultura do Concello de Lugo, é un placer acoller esta actividade informativa onde vamos a coñecer un poquinho máis a figura e a obra de Paco da man do Consello da Cultura Galega, que o cal, unha vez máis, temos que agradecer que elixiran o Vello Cárcel, que elixiran Lugo para traer unha actividade cultural. Vai ser unha tarde intensa, onde vai haber moitas persoas que coñecen moi ben a obra de Paco Pestana e tamén a súa persona. Compartiron momentos de arte, de traballo, de ilusións, e iso é o que hoxe vamos a coñecer, esas dúas facetas do artista Paco Pestana. E eu agradecer, hai moitas persoas implicadas hoxe aquí que van a falar, que van a participar. Eu creo que a persona que ten que presentalas está aquí ao meu lado, en todo caso, a comisaria desta actividade, unha profesional tamén que sabe moi ben como traer o mellor para cada actividade que organiza, e eu, polo tanto, solamente agradecerlles unha vez máis que elixiran o Vello Cárcere e Lugo para facer esta actividade. Nada, que disfrutedes desta xornada, que coñezamos que 2 anos despois do pasamento de Paco Pestana, que sea unha lembranza para ele, un recoñecemento para a súa obra e para o que significou el tamén para Lugo e para a súa comarca. Moitas grazas. Ola, boa tarde. Ben, na sección de Creación e Artes Visuais Contemporáneas do Consello da Cultura Galega, cuya sección coordino como membro do Pleno do Consello da Cultura Galega, adicamos este ano nas actividades que facemos casi que mensualmente no ámbito do desenrolo de actividades xerais do Consello da Cultura Galega. Adicamos este ano a 6 artistas que estaban, 5 deles no Grupo Atlántica e un Paco Pestana que non estuvo en Atlántica, pero por idade e por xeración está absolutamente integrado no contexto dese grupo que éramos daqueles que en aquelas épocas dos anos 80 tuvemos a fortuna de tomar parte en ese grupo que significou de alguma maneira un cambio no que foi todo o pensamento artístico de Galicia. Eliximos a 6 porque, tristemente, algún máis tamén xa nos deixou, pero eran moi significativos dentro de Atlántica, e todos eles, tristemente, falleceron. Algúns xa hai bastante tempo. E eliximos a 3 pintores e 3 escultores. Os pintores, Guillermo Monroy, fallecido moi novo, apenas antes de rematar a última exposición de Atlántica 83, a Mon Vasco, a Alberto Datas, e 3 escultores que eran Borrajo, Mon Vasco, o outro pintor, equivoqueime, era Rafa Baixeras, e o escultor que era Mon Vasco, Borrajo e Paco Pestana. E isto é a penúltima actividade deste ano que adicamos e decidimos porque Paco Pestana pertenecía a un Lugo e en este proceso que temos de un pouco de sacar o ámbito do Consello aos diferentes lugares de Galicia
como se fixo pois datas en Pontevedra, ou Borrajo en Ourense, ou se fixo Guillermo Monroy en Vigo, pois era procedente tamén que estivera en Lugo Paco Pestana. E é a penúltima actividade deste ano. A próxima contamos que sea a dedicada a Rafa Baixeras, que será probablemente, bueno, ten que ser no mes de novembro. É unha actividade adiada por razóns de posibilidade de conformar a mesa de relatores. E estamos satisfeitos deste ano, precisamente, eu creo que por tratarse de xente con ca que todos temos, de alguma maneira, convivido moi perto deles, pois foron actividades que tuveron un licemento de público que para nós é tamén satisfactorio, dado que empregamos tempo e traballo en levar adiante estes proxectos. E en esta actividade de hoxe, que está coordinada por Rosario Sarmiento e Lucila Yáñez, van a participar na conferencia de Juan Manuel Bonet, que logo xa Rosario e entre Rosario e Lucila os presentarán debidamente, pero, bueno, así polo aire, Juan Manuel Bonet, que é coñecido en toda España pola súa vinculación co Reina Sofía, co Instituto Cervantes, cas súas labores comisariales e co traballo que sigue a facer, e esperemos que o siga facendo durante moito tempo. Unha mesa redonda con xente que coñeceu a Paco estuvo moi perto del ao longo da súa vida. Santiago Catalán, arquitecto; Jorge Espiral, director da Galería Catedral; Miguel Anxo Macía, pintor e profesor; Juan Lomarti, escultor; e a mesma Rosario Sarmiento, que é comisaria e activista importante dentro da arte galega en todo relacionado cas nosas artes. E con isto xa nada máis, e moitas gracias. Moitas gracias, boas tardes. A verdade que é un placer ver tanta xente aquí neste espacio do Vello Cárcere, que tan amable, bueno, pues cedeu o Concello de Lugo para poder facer esta actividade que coordinamos desde o Consello da Cultura Galega, desde a sección de artes visuais, que está tamén comigo coordinando a miña compañeira Lucila Yáñez. É un placer porque, bueno, neste mes de outubro de 2023 cúmprese 2 anos do falecemento repentino de Paco Pestana, un home, un artista ao que, bueno, eu persoalmente, creo que moitos dos que estábamos aquí admirábamos non solamente como creador plástico, sino tamén como persona. Eu, a verdad, que sentíame sobre todo unha amiga del, non? Creo que era un artista, que foi un gran artista, quizáis penso que non excesivamente valorado ni recoñecido, pero que é difícil deslindar o que era a súa faceta persoal, a súa relación humán, que era amplísima, é un hombre que creo que unha empatía tremenda, da súa faceta como creador plástico. Pero, bueno, isto iremos vendo a través un pouco de todas as ponencias que aí vai haber esta tarde. De alguna maneira, o que quisimos facer dentro desta xornada era, en primer lugar, falar, neste caso, Juan Manuel Bonet, desa faceta como creador plástico, pero tamén era importantísimo hablar e poñer encima da mesa e tamén interactuar con todos vostedes, co público, que seguro moitos de vostedes ten incluso anécdotas e grande coñecemento do que foi a vida e o traballo e a personalidade de Paco, para ver esa faceta humana. É dicir, en todos os creadores a faceta humana é importante, é moi importante coñecela, en moitos casos, para saber o que foi o seu traballo, pero no caso de Paco creo que é absolutamente fundamental. Xunto a isto, vai haber unha proxección fotográfica, son 10 fotógrafos que coordina Xurxo Lobato, que tamén, bueno, pues vai a proxectar fotos súas, e en esa proxección vamos a ver a multiplicidade de retratos de distintos fotógrafos de Lugo, de fora de Lugo, que fotografiaron a Paco. Paco era un home que moi fotografiado e que lle gustaba, ademais, ser fotografiado, non?
E, finalmente, Aurelia Balseiro, directora do Museo de Lugo, digamos un pouco como remate da xornada, vai a guiarnos por esas pezas que ten o museo, ten varias pezas na súa colección permanente de Paco, e, haremos ali tamén unha despedida. Así que, moitas gracias, que creo que temos unha tarde longa, penso que tamén fructífera para falar largo e tendido sobre Paco Pestana. Así que moitas gracias ao Consello tamén por permitirnos facer esta xornada. Moitas gracias, Charo. Ben, moitas grazas. Corresponde a falar en último lugar. Quixera simplemente facer un saúdo, pero sobre todo un agradecemento, non? Porque é certo que este periplo de revisando a nosa arte que nos foi levando por Galicia adiante, finalmente traenos a Lugo, non? Decía antes Tereixa que non é a primeira vez que vimos neste ano, e no ano pasado, pero tamén é certo que moitas veces decimos, aparte de que nos tiñamos que sair de Santiago para facer as actividades, porque o noso territorio é Galicia inteira, e cando digo Galicia inteira é a Galicia que habitan os galegos, que está aquí, que está en São Paulo, e que está en moitos outros lugares, non? Pero sempre que viñemos a Lugo, tivemos un público amplo e extraordinario, debo decirlo. Non o digo agora porque está en Lugo, comentaba antes aquí abaixo cando chegamos. Unhas veces con temas diferentes, unhas veces viñemos falando de solidariedade e sostenibilidade alimentaria. Outras veces viñemos para recordar, a través das fotos da Ana Turbao, o que foi a transición. Outra vez viñemos con Alfonso X. Outra vez vimos con temas diferentes. E sempre hai moito público. O que quere decir algo en favor do público. Quero dicir, non o di en favor das nosas actividades, sino que tamén espero, pero non, porque ti podes facer actividades e atoparte con que hai un muro de silencio, con que non hai un fermento cultural que anime a que as persoas, ao final, saian do confort das súas casas para ir a un sitio a unha hora, etc. Por tanto, grazas, de verdade, grazas sempre pola boa acollida que temos por parte do Concello e cando foi necesario da Deputación, pero tamén por parte de todos vostedes, porque realmente é algo que estimula, que anima e que fai ver que o noso traballo interesa tamén aos públicos. Xa sei que moitos están aquí por Paco Pestana, pero efectivamente, iso tamén é algo que anima, porque nós, cando decimos revisando a nosa arte e nos puxemos a facer unha listaxe de persoas escolleitas no ámbito da creación contemporánea, primeiro, non nos escollemos o show, foi, expertos da nosa sección de arte e fixeron esta selección e non outra que podía ser, pero tamén é certo que, temos unha cultura que é civil, uns creadores que nos acompañan vivos aínda hoxe, pero outros que xa non nos acompañan e que nos queremos que estean na memoria de todo o mundo, porque merecen estar na memoria de todo o mundo, merecen non ser esquecidos. Por lo tanto, está tamén, grazas tamén nese sentido, por axudárennos a que memorias como a del non se esquezan. Eu non tiven o placer de coñecer persoalmente a Paco Pestana. Cando me puxen a mirar quen era, como era esa personalidade humana da que falaba Rosario antes, fixen algo que facemos con frecuencia os lingüistas, que ver que adxetivos se lle poñen ás persoas, cales son as características que para os demais definen esa persoa. E entón teño aquí unha lista. É polémico, extravagante, polifacético, divertido, provocador, irreverente, iconoclasta, multidisciplinar, autodidata, imaginativo, capaz de crear universos propios. Xa ven, máis ou menos todos van dar ao mesmo, aínda que non todos son ao mesmo. Pero o que non falla nunca son dúas palabras que tamén Rosario acaba de decir aí un momento. Artista e querido. Artista e querido. E eu creo que esas son unha por o lado da creación contemporánea, efectivamente, e outra por lado dos afectos, definen de unha maneira extraordinaria unha persoa que xa dá ganas de arrepentirse de non ter coñecido cando aínda estábamos a tempo, non?
Eu sei que estes datos son complicados para as familias, sobre todo cando non pasou tanto tempo como para mitigar o dolor da perda. Pero tamén debedes comprender que son actos de cariño, actos de amor cara a esa persoa que, polo tanto, de alguma maneira deberían gratificarnos. Damos comezo a xornada de hoxe e chegamos á mesa en forma de ponente.